Non di vostede que hai que escoitar os profesionais de medicina? Por que non o fai? É un presidente que está poñendo en risco a saúde dos traballadores e das traballadoras deste país. E sabe perfectamente que o problema que hai da duración das baixas é responsabilidade súa, señor Rueda, que ten colapsada a sanidade pública do noso país, única e exclusivamente porque lle interesan os recortes, recortes e recortes. En Galiza morre de media cada semana unha persoa por un accidente laboral. Para cando un plus antisinestralidade? Neste país, os traballadores e traballadoras cada semana fan 122.000 horas extras gratuitas. Para cando, señor Rueda, un plus anti-fraude das horas extras? Para cando? E, sobre todo, señor Rueda, non queira tapar a súa incompetencia botándolle a culpa a xente por enfermar. É, desde logo, unha indecencia que os traballadores e as traballadoras deste país non merecen. Retire ese plus, señor Rueda.